asociacións de scouts, equipos de fútbol, equipos deportivos de outra índole, asociacións de veciños, todos participan no que é o carnaval que eles chaman de aquí de Brunsum, o entroido de aquí, que comeza o 11 de novembro e remata hoxe. En novembro comezaba todo isto e agora, en febreiro, remata con este fabuloso desfile de entroido, carnaval, como lle chaman aquí. Lembrades vos do vídeo que fixen en novembro? Imos ver de gravar a coroación do Rei do Carnaval de 2019. Porque isto non sei se o sabíades, pero aquí en Limburgo o entroido comeza o 11 do 11, ás 11:11 da mañá. Pois agora está sucedendo todo isto, mirade. Observaredes que van dicindo alaf. Ben, pois é como a bendición desta festa, a bendición do entroido daqui dos Países Baixos, vale? O alaf, que curiosamente esta tradición ven de Alemanha. In my region they have strange customs also for the carnival. Yeah. And I have a question about the hats. Yeah. Why are the hats like that one or like this one? But it's all coming from Germany. O termo alemán para o tipo de chapeus é Nagenkappe, que se traduce libremente como chapeu de parvo. Este tipo de chapeu provén da Idade Media, cando foi usado tipicamente polo Narren, o bufón, e parecíase a unha crista de galo ou unhas orellas de burro, entre outros, e por tanto mostraba atributos contrarios aos valores cristiáns. A ligazón co día moderno do Carnaval realizouse ao redor de 1820 e 1830, cando un general prusiano suxeriu durante unha reunión do comité do festival que os involucrados na organización do evento deberían sobresaír, ser recoñecidos ou permitirlles usar os chapeus distintivos. Pódese atopar o Nagenkappe en moitas cores diferentes, na maioría dos casos, non en todos, nas cores do comité do Carnaval da cidade respectiva. De feito, Limburgo, esta zona, é a única que celebra o entroido. Mirade, pai. Que por outro lado normalmente están baleiras. E aquí tedes un temazo do entroido de aquí. É que entre todas esas organizacións que compoñen o comité organizativo do entroido de aquí, do carnaval de aquí, que é como lle chaman carnaval, pois elixen cada ano a un que vai ser o rei do carnaval. Ese trío, coñecido en alemán como Dreigestern, existe como unha especie de moda dende o 1870 e consiste en tres figuras: o príncipe do carnaval, tamén chamado heroe do carnaval, e que é o máximo representante do carnaval dese ano; o bur ou granxeiro, que é como o cuidador da cidade e é o que leva consigo a chave da cidade; e a virxe, que é como a nai protectora da cidade. Todos os papéis están representados por homes, xa que tradicionalmente era unha festa só de homes. Aí veñen os emanems. We never walk alone.
incluso aquí. E esta é a derradeira carroza deste desfile na que veñen o rei, a raíña e o príncipe do carnaval de Brunso. Mirade pai, en a carroza que se desbarata. Brunson! Auf! Sehen Glückscup! Auf! Staatsreiche stehen! Auf! Agardo che gustase este vídeo e o compartas nas túas redes sociais. Xa sabes que podes atoparme no Instagram, no Facebook e no Twitter, deixarme comentarios, comentarme o que queiras e nada máis. Vémonos noutra e apertas.